Ya. Sí. Ah, Gloria, ya se ve. Buenos días. Siendo las 9:45 horas, se constituye mesa de contratación para contratación da suministración de diverso material eléctrico para a sección de mantemento da Deputación Provincial de Lugo. Expediente número 2025-02000132. Un procedimiento que é simplificado sumario, polo que se procede á apertura do sobre único que contén a documentación administrativa e os criterios automáticos. Se presentaron as seguintes empresas: Daniel de la Fuente de la Lastra, Industrias Velasco Cabrera SLU, Orbilux Electricidad SL, Saltoki Monforte de Lemos SL e Sonepar Spain SAU. Polo que procedemos á apertura das ofertas. Vale, vosotros no estáis viendo, ¿verdad? No. Mm. Vale, pues es que no sé qué le pasa a esto hoy. No comparte. No, en el directo se ve, lo que pasa es que vosotros no lo veis. Uh -huh. Hago yo algo? No sé. Comparte... No. Es que no sé por qué no me deja compartir. El otro día tuve que reiniciar el Zoom. ¿Abro igual o reinicio Zoom para que lo veáis? También se dicen las cantidades, no son las cantidades, los precios. Sí. Bueno, y esa al más alto con la sí, fórmula esa. Si lo dice también será igual, digo yo. Sí. Vale. Cada uno, uno por uno. Fulanito tanto, otro tanto. Digo yo, si no quieres reiniciar. Sí, pues No sé. hacemos, continuamos y después Claro. reiniciamos. Vale, José, para la siguiente. Vale. ¿Queréis que comparta yo? Si puedes, sí. ¿Queréis que comparta? Ah, voy a intentar compartir yo la pantalla de la plataforma. Vale. Como es anexo 1 también, por eso decía, ¿sabes? Claro, sí. Espera, déjame que estoy... Ten categoría microempresa. Dime cuál es, Daniel de la Fuente de la Lastra. Sí, Daniel de la Fuente de la Lastra. Ten categoría microempresa. Estoy entrando. Uh -huh. Presentado solicitud de inscripción no correspondente rexistro. 20 puntos. Industrias Velasco Cabrera SLU. Ah, no, perdón, que tengo que abrir la Sí, la oferta. La oferta. Sí. De criterios, vale. ¿Queréis ver primero? Estoy abriendo la oferta ahora mismo. Oferta unha porcentaxe de baixada sobre os prezos unitarios relacionados no anexo do prego de prescripcións técnicas do 12%. Oferta un menor tempo de entrega respecto de aqueles materiais que teñen estipulado un prazo máximo de entrega en 4 días laborais de... Non entiendo moi bien aquí, pone en 3 días, en 2 días, en un día. No marco nada. No marco nada. Vale, entonces no reduce. Declara que ten previsto subcontratar, efectos de desempate, no pone nada. Podéis ver ahora? Sí. Sí. Vale. Industrias Velasco Vale. Cabrera SLU. Es que yo encima me estoy perdiendo. Vale. Este es Daniel Díaz. Vale. Ten Vale. categoría Seguimos entonces, Industrias Velasco. Sí, ten categoría microempresa. Está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Que a mercantil a que representa non se atopa en ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Vale, ahora a oferta económica. Oferta unha porcentaxe de baixada sobre os prezos unitarios relacionados no anexo do prego de prescripcións técnicas de 2,15%. Oferta un menor tempo de entrega respecto daqueles materiais que teñen estipulado un prazo máximo de entrega en 4 días laborais de 2 días. Efectos de desempate, o número de persoas no cadro de persoal da empresa a que represento é de 13,86 persoas, non? É cero no... Ah. Sí, 13,86. Sí, Sí, e sí. cero de con discapacidade. Orbilux Electricidad SL. Ten categoría microempresa. Presentou a solicitud de inscripción no correspondente rexistro. Non se atopan ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Oferta económica. Oferta unha porcentaxe baixada sobre os prezos unitarios relacionados no anexo do prego de prescripcións técnicos do 40%. Ben. O número de persoas no cadro de persoal, bueno, efecto de desempate, de 4, 0, 0, sí. Mira, una pregunta de este de Orbilux. En el anexo 1, ¿qué decía acerca del rolece? Que había presentado solicitud. Que había presentado solicitud. Sí. Es que no consta ni en rolece ni en el registro de contratistas, Sí, por sí, eso lo digo. Presentado solicitud que tiene, Vale, tiene vale, la vale, solicitud perdona, aquí. es que como al estar tú no me dejaba acceder a mí. Vale. Saltoki Monforte de Lemos SL. Non ten categoría microempresa. Presentou a solicitud de inscripción no correspondente rexistro. 20 puntos. Oferta unha porcentaxe de baixada sobre os prezos unitarios relacionados no anexo do prego de prescripcións técnicas do 40,5%. Oferta un menor tempo de entrega respecto daqueles materiais que teñen estipulado un prazo máximo de entrega en 4 días laborais de 2 días. Efectos de desempate 16,0. Sonepar Spain S.A.U. Non ten categoría de microempresa. Está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Que a mercantela que representa si se atopa nalgún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio, ou pertencer a un grupo de empresas. Non obstante, non se presenta ningunha empresa das que forman un grupo. E 20 puntos. Oferta económica. Sete. A oferta é unha porcentaxe baixada sobre os prezos unitarios relacionados no anexo do prego de prescripcións técnicas do 37,5%. A oferta un menor tempo de entrega respecto daqueles materiais que teñen estipulado un prazo máximo de entrega en 4 días laborais de un día. Efectos de desempate, 1932, 39. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bos días. Sendo as 10:06 horas, constitúese mesa de contratación para a subministración de agasallos institucionais aos participantes do programa Coñece a túa provincia da Deputación Provincial de Lugo. Expediente número 2025,02000133. Se trata dun procedimento simplificado sumario, polo que se procederá á apertura do sobre único que contén a documentación administrativa e criterios automáticos. Presentáronse a esta licitación as seguintes empresas: Artes Gráficas Numeira SLL, Bitprom Investments SL, Carmen Díaz Paricio, Carmen Vázquez Portomeñe, Ceres Gestión Sectorial SL, Coarte Gift Regalos Publicitarios SL, Diseño y Publicidad del Sur SLU, Ediciones y Producciones Empresariales SAU, Eurocebrian SL, Genius Fusión Servicios y Distribución SL, GSI Dotación Industrial SL, Junior SL, Catacrack Sheets SL, Master Touch Publicidad SL, Oribex Marketing SL, Verso Regala SL, Publiprintes Global SL, Sericún Gráficas 2021 SL e Talent Trophy SL. Procédese á apertura do sobre único. A mí na intervención me dijeron que lo que es zapatos, lo que es ropa, lo que es sábanas. Artes Gráficas Lumeira SL. Un momentito que tengo que volver a entrar. Ahí sí, pero lo que es la exposición, digamos, el mantenimiento, eso. Sí, pero el mobiliario sí que do centro, porque son mesas, sillas, van a quedar ahí todo el tiempo. No, no, porque bueno, puede ser, pero a nuestros efectos, y a efectos contables, no. No, en ese aspecto, en ese apartado no, en el otro, que ya le dije a Olga, Artes Gráficas Lumeira SL. Vigilancia, eso también, el mantenimiento también es gasto corriente, no es inversión. Pero ya le dije yo que le diera una vuelta al proyecto para que fuera inversión. Que lo vendiera. José, se oye Ya. atrabado. Manuel, trabado, trabado, trabado. Baja un poquito, por favor. Ya está. Ten categoría de microempresa. Está inscrita no Rexistro Oficial de Licitadores. Non se atopa ningún dos supostos recaídos no artigo 42 do Código de Comercio. Vale, perfecto, muchas gracias. Venga, hasta luego. 20 puntos, vale. Oferta económica. Comprométese a subministración dos artigos pola cantidade total de 24.336,60 euros, aos que haberá que engadir 5.110,69 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 29.447,29 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa. Sí. A efectos de desempate, 3-0. Bitprom Investments SL. Ten categoría microempresa. Está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Non se atopa en ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. E 20 puntos. Oferta económica. Compromete a suministrar os artigos pola cantidade total de 14.911 euros, aos que haberá que engadir 3.131,31 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 18.042,31 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. A efectos de desempate, 32-0. Ceres Gestión Sectorial SL. Ten categoría de microempresa, está inscrita no Rexistro Oficial de Licitadores de Galicia. Non se atopa ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. 20 puntos. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 23.885 euros, aos que haberá que engadir 5.015,85 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 28.900,85 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. E a efectos de desempate, 1-0. Cuarte Gift Regalos Publicitarios SL. Ten categoría de microempresa, está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Aquí no marca. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 16.833 euros, aos que haberá que engadir 3.534,93 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 20.367,93 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. Efectos de desempate, 8-0. Carmen Díaz Paricio. Ten categoría microempresa. Está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Non se atopa ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. E 20 puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 24.645,84 euros, aos que haberá que engadir 5.175,63 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 29.821,47 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. Efectos de desempate, 1-0. Carmen Vázquez Portomeñe. Ten categoría de microempresa. Está inscrita no rexistro oficial de licitadores. Non se atopan ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. E 20 puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 23.870 euros, aos que haberá que engadir 5.012,70 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 28.882,70 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. E a efectos de desempate, un cero. Diseño y Publicidad del Sur SLU. Ten categoría microempresa, está inscrito no rexistro oficial de licitadores. Non se atopan ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 20.894 euros, aos que haberá que engadir 4.387,74 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 25.281,74 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. E efectos de desempate, 5-1. Ediciones y Producciones Empresariales S.A.U. Ten categoría microempresa, está inscrito no rexistro oficial de licitadores. Si se atopa nalgún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio, pero non se presenta en ningunha das empresas das que forman o grupo. 20 puntos. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 17.983,72 euros, aos que haberá que engadir 3.776,58 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 21.760,30 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. E a efectos de desempate, 9-0. Perdón. Eurocebrián SL. Ten categoría de microempresa. Está inscrito no rexistro oficial de licitadores.. Pone que non se presenta ou si non se atopa ou si se atopa. Ah, no, non se presenta con ningunha das empresas das que forma o grupo. Entiendo que sí que forma o grupo. E 20 puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 22.227 euros, aos que haberá que engadir 4.667,67 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 26.894,67 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa si e a efectos de desempate 18-0. GSI Dotación Industrial SL. Ten categoría de microempresa, está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores de Galicia. Non se atopa ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. E 20 puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 23.806,41 euros, aos que haberá que engadir 4.999,35 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 28.805,76 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa si, e a efectos de empate 49-0. Non. Genius Fusión Servicios de Distribución SL. Ten categoría de microempresa, está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores, non se atopan ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio e 20 puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 24.397 euros aos que haberá que engadir 5.123,37 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 29.520,37 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Sí. A efectos de desempate non pone nada. Junor SL. Ten categoría microempresa. Está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Non se atopa en ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. 20 puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 18.741,20 euros, aos que haberá que engadir 3.935,65 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 22.676,85 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. E a efectos de desempate, 4-0. Catacrac Xerz S.L. Ten categoría de microempresa, está inscrita no Rexistro Oficial de Licitadores, non se atopa ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. E 20 puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 17.794 euros, aos que haberá que engadir 3.736,74 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 21.530,74 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Non. E a efectos de desempate, 10, nada, 0. Mastertouch Publicidad SL. Ten categoría de microempresa, está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores, non se atopa en ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. 20 puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 18.631 euros, aos que haberá que engadir 3.912,51 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 22.543,51 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. Efecto de desempate, 2-0. Oribex Marketing SL. Ten categoría de microempresa, está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores, non se atopa ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 15.325,63 euros, aos que haberá que engadir 3.218,38 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 18.544,01 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. E a efectos de desempate, 11-0. Publiprinters Global SL. Ten categoría microempresa. Está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Non se atopan ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Oferta económica. Comprométese a sumistrar os artigos pola cantidade total de 23.799,27 euros, aos que haberá que engadir 4.997,85 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 28.797,12 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. Efectos do desempate, 6-0. Persorregal SL. Non ten categoría de microempresa. Bueno, no marca si tiene o no tiene. Está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. No marca si pertenece ou no, pero luego pone que no se presenta. Y 20 puntos. Vale. Vale. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 24.800 euros, aos que haberá que engadir 5.208 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 30.008 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Sí. E a efectos de desempate, o número de persoas da plantilla da empresa que represento é de menos 50 persoas. Non pone el número. Sericun Gráficas 2021 SL. Ten categoría microempresa, está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Non se atopa ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Oferta económica. Pone aquí 18.786 sin IVA, con un IVA de 3.945,06 e un importe total de 22.731,06. Observaciones: entrega dos produtos preparados para o seu reparto. Talent Trophy SL. Ten categoría de microempresa, está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores, non se atopa ningún dos supostos recollidos no artigo 42. E 20 puntos. Oferta económica. Comprométese a suministrar os artigos pola cantidade total de 22.413 euros, aos que haberá que engadir 4.706,73 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 27.119,73 euros. Comprométese a entregar os produtos preparados para o seu reparto entre os participantes do programa? Si. Efectos de desempate, 2-1. Finalizada a apertura pública de ofertas.